unha derrota que fastidia porque, no cómputo xeral o equipo creo que no primer tempo estaba bastante parexo, cada un cas nosas armas, pero o equipo estaba dando, creo que un bo nivel, ou polo menos non sendo peor que o Arosa, que un error individual dun porteiro valiente que moitas veces nos axuda con ese juego aéreo, pois por desgracia escapouse e pon con ventaxa o Arosa, que mantuvo non só a mantuvo, senón que noutro despiste, error, desgracia máis ben, ponse con 2-0 xusto antes de ir ao descanso. No segundo tempo, con 2-0 en contra, é certo que evidentemente o rival xa se protexe un pouco máis, pero o equipo buscou ese gol que nos metera no partido, tuvemos situacións para facelo, non o conseguimos, o mellor é que hasta o final estuvemos intentando, creo que con un certo orden, sendo reconocibles un pouco no que facíamos, non só coas gañas, sino que facendo bastantes cousas ben que nos teñen que seguir servindo para o que quede, medrando que é un pouco a idea de sempre con este equipo.